Saúdos dende o Mirador de Nirvana en Oleiros. Desembarca a Liga Galega de Traíñas, Liga Feminina e Liga Masculina B. Quinta xornada nas dúas competicións na Liga B. Dominio ata o momento de Rianxo en 5 regatas disputadas, 3 vitorias de Rianxo, unha de Perillo e unha da Pobra, máis dominio na categoría feminina da embarcación que é líder, a embarcación que hoxe celebra a súa regata, a embarcación de Perillo, 4 regatas e ata o momento 4 vitorias. Modalidade contrarreloxo, houbo un cambio a última hora e os delegados dos clubs decidiron modalidade contrarreloxo para esta bandeira Concello de Oleiros, edición número 25 en categoría masculina, edición número 11 en categoría feminina. E por que ese cambio? Non estaban perfectamente aliñadas as boias de terra e decidiuse, despois da presenza dun topógrafo, nunha lancha, dunha visita, pois media hora antes do comezo desta regata que se celebre en modalidade contrarreloxo. Agustín Fernández, moi boa tarde. Hola, moi boas tardes. Estamos nunha regata de, podemos decir, das de mar aberto en Galicia. Sí, a ver, Que é unha mágoa que sexa contrarreloxo. É unha mágoa porque aquí é un campo moi bonito e, hombre, hoxe non é que faga moito mar, pero, bueno, é unha zona onde o mar de fondo sempre está presente e a verdade é que a única pega que podía facer que isto fora unha contrarreloxo, pois sucedeu sí. bueno, porque hai bastante igualdade nas 4 rúas, pero bueno, é unha pena, pero, bueno, sí, é un campo moi bonito e en donde podemos disfrutar moito da regata. Estamos vendo aí a pleamar, foi pouco despois das 2:30 da tarde, é dicir, pasou xa unha hora da pleamar, vaille collendo a baixamar, vemos aí que é as 9 da tarde. Sí, volverá a ser a baixamar, pero, bueno, aquí hoxe a marea, digamos, pode incidir un pouquiño na rúa 4 polo tema da entrada da ría do Burgo, pero, bueno, aquí nesta localización non creo que a incidencia da marea sexa moi determinante, bueno, hoxe sendo contrarreloj menos todavía, pero, bueno, tamén son mareas creo que con coeficiente bastante baixo, entón, Sí, baixo, bueno, andaba por 47. non debería ser determinante hoxe, pero, bueno, sí que é verdade que ao ser contrarreloxo, pois as diferencias, pois xa se houbera algunha, pois xa non as teremos. Viamos, vento, última referencia, 14 km/h, condicións do mar, unha onda que andará polo metro de altura. Ainda que agora, a diferencia do que acontecía en media hora, semella que hai menos ventorrada. Sí, no, a previsión non era moito máis, así que eu creo que vai se manter un pouquiño. A onda sí que é verdade que nas calles, o sea, bueno, na baliza de fora vaise acentuar un pouquiño máis, que xusto onde, bueno, onde xa abre o porto de Coruña, onde xa a onda pode ser un pouquiño máis grande, pero, bueno, de momento non asemella que vai a ser moito máis grande, non moito máis vento de norte, vamos. Modalidade contrarreloxo, quinta regata da tempada, primeira embarcación no mar, tripulación de Bueu B e a pechacancelas desta Liga Galega B, quinta regata da temporada. Comentaba eu, repartidas con 4 regatas ata o momento, xa 3 clubs conseguiron gañar regatas, dúas Rianxo, non 3, dúas Rianxo, unha Perillo e unha Pobra. A Pobra, sí, o máis regular está sendo Rianxo, de feito unha das bandeiras falando cos remeiros creo que foi en Aguiño, que a temas de fondo falaban e demais, que pudo haber algunha diferencia, que xa sei un pouco diso, pero, bueno, son os máis regulares e de momento son os xustos, digamos, líderes da Liga. E logo están Puebla e Perillo, que están dando saltos moi raros, porque os dous teñen unha bandeira, pero logo teñen postos moi, pois, de terceiro por la cola e demais, entonces é un pouquiño a ver o que fan hoxe, porque é un pouquiño incógnita o que poden facer. Logo falaremos, pero Perillo, por exemplo, o novo proxecto de Perillo con Sebas Acerbi como adestrador, o que comentas en Rianxo foi quinto clasificado a case que 50 segundos da Pobra. Sí, por iso digo que son, ademais, non en que sexan postos que dices, pois está moi igualada a cousa e pois, bueno, podo caer o quinto puesto tranquilamente, non, estamos a falar de diferencias moi grandes e aparentemente sen motivo ningún avería, ningún remeiro lesionado, entonces, pois, eso, é un pouco incógnita o que pode suceder e, a ver, hoxe na casa eu creo que o Perillo pode dar o do de peito e intentar levála para casa, bueno, que quede na casa, vamos, a bandeira. As 4 embarcacións desta primeira quenda son as 4 últimas clasificadas de Liga, saiu xa a embarcación de Bueu, saiu tamén a embarcación de Chapela B,
Chapela vai sair agora, está empatada a puntos con Ribeira na clasificación, saiu Ribeira e agora vai sair a tripulación B de Chapela, e a cuarta nesta quenda vai ser a tripulación B de Cabo da Cruz. Nesta Liga Galega, onde temos como segundas embarcacións de clubs a Bueu, Chapela e Cabo, nesta quenda Ribeira, e despois para a quenda de honra desta Liga B sairán as tres tripulacións que xa conseguiron algunha vitoria esta temporada. Tripulación de A Pobra, Perillo e Rianxo. Liga B que este ano, a diferenza de outras tempadas, polo cambio de formato que vai haber na Liga, o campeón de Liga non implica ascenso de categoría. Compre lembrar que no 2027 a Liga masculina, a Liga só vai ter 8 clubs. Iso implica un cambio moi grande, porque este ano da Liga 2 perden a categoría, outros dous vanse xogar un play-off contra os dous primeiros clasificados de Liga B. Outros anos, ser campeón de Liga B garantía un posto en Liga A, pero... hai que sumarlle tamén que de momentos da ACT sí. Ares está no último posto e Chapela, pois bueno, están en postos de playoff que non sabemos o que pode pasar. Oxalá saian de aí, pero bueno, de momento o gañador, digamos, da Liga B, que ascendía directamente outros anos, pois este ano é unha bueno, non lle asegura ese ascenso, non? Eu creo que é un pouco, falando un pouquiño, non vou dicir a palabra porque me van a poñer un pitido, pero é un pouco que, digamos, que che perxudica, porque no sentido de que estás a gañar a Liga, estás competindo para, bueno, un club sempre quere competir para mellorar, para ascender, sobre todo clubs ao mellor como Rianxo, que xa estivo na Liga A, Perillo no seu momento tamén. Estar gañando a Liga e sabendo que non vas a poder seguramente optar a ascender a Liga A, pues bueno, é un ano difícil, no que tes que igual, extraño, no que tes que igual asentar o equipo e o ano que ven decir, pois mira, o ano que ven é o noso, e bueno, aguantar o que tes para non perdelo, non? Hai un escenario posible, porque non se pode desbotar ningún escenario, e sábeo a Liga. Imaginemos que non hai ascenso a ACT, non agardamos, pero imaginemos que baixan os dous clubs galegos de ACT, o que provocaría é que o play-off non vale absolutamente para nada, e quedarían a vindeira temporada, os 8 equipos serían Chapela, Ares e os 6 primeiros clasificados de Liga B. Sería para nada ese play-off. Sí, pero nin bueno, o sétimo nin o oitavo clasificado de Liga A, nin o primeiro e segundo de Liga B terían posibilidades de ascenso. O problema é que, claro, eso non o sabes hasta que Claro, remata a temporada. Entón, tes que facelo igual, tes que competilo igual, e, bueno, é o que digo, pois mira, ese play-off que che sirva para saber que o equipo ten un nivel X e que poderías estar na Liga E, e, bueno, a temporada que ven, pois, intentar asaltar o ascenso, pero, bueno, vemos como a Pobra salindo moi mal enfilados. Aí a Pobra pode costar un segundiños esa guiñala que acaban de facer na saída, Están saindo xa, bueno, va a sair Perillo, vai sair Rianxo, e veremos na primeira virada como van as diferencias, que xa están saindo as tripulacións do que sería quenda de honra. Xa está no mar a embarcación da Pobra, a seguinte vai ser a embarcación de Perillo, a embarcación local que adestra este ano Sebas Acerbi, e despois a líder da Liga, que é a tripulación de Rianxo, que unha vez que saia Perillo, simplemente un minuto despois sairá Rianxo, e as 7 embarcacións de Liga B, estarán xa no campo de regatas. E iremos debullando estas embarcacións. Lembro, 3 filiais, Bueu B, Chapela B e Cabo B. A embarcación de Bueu, que foi a primeira a sair, é unha tripulación moi nova, con moitísima xuventude. Xa a propia tripulación A ten xente moi nova, pois sabe máis todavía, non? Eu creo que é un meritazo ter aínda, porque Bueu sacou esta tripulación B cando estivo ano na CT, quero recordar, e mantela aínda habendo descendido, estando, pois bueno, na Liga A están na mitad da táboa, máis ou menos, non están para gañar bandeiras. Eu creo que é un meritazo ter
aínda esa tripulación no mar e, bueno, din o traballo que están facendo coa canteira e espero que no futuro eu creo que lles pode servir para alcanzar o nivel que alcanzaron fai uns anos, non? Outra das embarcacións filiais, tripulación de Chapela, que ten algún remeiro que alterna, non é habitual, pero sí que alternan Liga B con ACT. De feito, hoxe, por exemplo, Hugo Bóveda está na tripulación titular de Chapela, que algún que xa que esta temporada tivo regata na tripulación de Liga Euskolave. Si, Cabo tamén creo que ten algún remeiro, Sí. como creo que Isá, que de feito fai 2 semanas creo que remou en Grove, non sei se foi, gañaron a bandeira, e, bueno, hoxe vin que estaba de suplente na tripulación, pero, bueno, non sei se ao final remou ou non, pero, bueno, polo menos nas alineación estaba aí. Sei que Cabo fai moito tamén alternar. Si, hoxe Isaac está suplente. Está suplente, non? Sí, está suplente, pois te digo que a Cabo fai moito tamén e creo que, bueno, unha maneira de ter as dúas embarcacións no mar e darlle oportunidades a xente que está na B para poder, pois mira, que apuntan alto e poder darlles oportunidades nas tripulacións sans e, polo menos, pois mira, pensar no futuro, que ao final é para o que son estas tripulacións B. E a outra embarcación das primeiras que saiu, que non temos aínda os tempos, a ver se consigo agora os tempos da primeira virada, que van pasando nesta modalidade contrarreloxo, a embarcación de Ribeira, outra con moitísima xuventude, que non sacou tripulación o ano pasado. Este ano o equipo de Suso Silva volve ao mar, unha tripulación que no 2024 competirá en Liga B, fora cuarta clasificada, no 2023 fora quinta clasificada, pero o ano pasado non sacou tripulación, non competiu. Sí, a ver, Ribeira ten ese hándicap, non? Que está, bueno, un club medianamente novo, andar sacando o ano seguinte non poder sacar a tripulación, eso fai que cando saques de novo pois o nivel baixe un poquinho e, bueno, eu creo que están facendo un papel moi digno para a xuventude que ten a embarcación e, bueno, pouco a pouco, paciencia, que eles o teñan claro e pouco a pouco sair cara adiante. Que estaba vendo eu aquí na alineación titular hoxe de Ribeira, que hai moita xuventude e algún histórico como Santiago Galván. Santi Galván, sí, que xa no 2003 estaba en Mecos, no ano de fundación de ACT, e gañara bandeiras con Mecos en ACT. Bueno, ao final, xente veterana que xa, pois mira, que xa non está para moitos trotes, vamos a decir, pois en tripulacións así ou na Liga B, que as regatas son menos numerosas, pois mira, fan un papel moi grande, pois axudando a xente xoven pois a sacar a treña ao mar, ao club, que tamén o clube tendo a treña ao mar pois pode garantir que pois vai ter algún tipo de subvencións, ou que os remeiros pois non se vayan a outros clubs, que moitas veces veñe ben que vayan a outros clubs e podan seguir collendo experiencia, pero como remar na casa e xente xoven sobre todo, pois que eu creo que penso que é o mellor, esa xente pois mira, veterana, que axude a eses remeiros a estar no mar, a que aprendan, a enseñarles todo o que saben, pois mira, temos aí tempos. Sí, na primeira Ciaboga 5.39 Cabo, máis 5 Ribeira, máis 7 Bueu máis 10 e máis 10 Chapela. Bueno, pois de momento vemos que Ribeira, con os seus rivais da cola, pois poñese en cabeza. Están a pelear con Chapela por ese quinto posto con a mesma puntuación, a ver se, bueno, vai estar, polo menos que haya emoción na clasificación para que isto sexa interesante durante todo o verán. Falabas ti desa posible, dese escenario que ás veces se dá, de tripulacións que un ano non reman, marchan moitas remeiras, a dificultade despois de recuperalas. Ahora está virando en terra Bueu, pasoulle, por exemplo, a Megrove en categoría feminina, cando houve aquela fusión a Megrove Cesantes, moita remeira do Grove estaba remando en Cesantes, e para sacar este ano tripulación feminina, pois tiveron que ir chamando aquelas do Grove que estaban en Cesantes, volvede para casa, que imos sacar unha. Exactamente, ese é o problema, non? Ao final, ti marchas para un club e se estás ben nese club, trátante ben, ao final, pois mira,
colles uns lados con ese club, que mellor, pois mira, por ano que seguinte dis, mira, eu estive traballando o ano pasado para que isto funcionara, este ano quero disfrutalo outra vez, a ver, é lógico que pois lo menos non volvan o ano seguinte, pero bueno, ao final acaban volvendo porque bueno, os colores da casa tiran, pero bueno, é lógico que cando marchas a un club a sacar traíña queres por lo menos acabar o proxecto e intentar volver a hacer un proxecto grande nese clube porque foi parte túa, logo volverás a casa pois porque ao final sintes os colores tamén, non? Vemos aquí como se está costando un poquinho virar a xente porque o vento e a pequena onda que ven se está dificultando esa maniobra, non? Vemos como son barcos que entran, bueno, polo nivel que teñen estes tres da cola, entran moi despaciño na virada e costa facer a virada con algo de velocidade, acaban atrancándose un poquinho aí, pero bueno, están hoxe permite, creo que as ondiñas poden axudar algo, sobre todo na zona de fora. Víamos unhas imaxes antes de Perillo intentando coller unha ondiña, pero bueno, veñen con moi pouca forza e bueno, aquí nas boias de terra vemos como debe haber algún baixo e incluso vemos agora a chapela como están puxar un pouquinho a onda. Incluso na virada hai que ter cuidado, que vimos outro día na CT un caso de Donostiarra que por culpa dunha onda tragaron a boia. Estaba das tres primeiras clasificadas de Liga, xa temos tempos da Pobra 5:40, empeorou nun segundo o tempo de Cabo da Cruz. Xa comentaches que ese inicio de regata da Pobra non foi o ideal. No, perderon moito porque a ver, hoxe está relativamente fácil enfilar o barco porque tes todo de proa, mar e vento, pero bueno, debeuse de ir un pouquiño a infilación o patrón e fixeron unha guiñada aí antes de enfilar cara a boia de fora e perderon un par de segundos facilmente. Bueno, o primeiro, xa sabemos que sempre hai moita igualdade, o terceiro seguramente os equipos que estén un pouquiño máis frouxiños pois se lles vai facer algo duro porque vemos como nas boias de fora o vento apreta un pouquiño máis que aquí nas de terra. Tripulación da Pobra que o ano pasado foi segunda clasificada e hai 2 anos tamén foi segunda clasificada nesta liga. Só nos quedan os tempos de Perillo e de Rianxo. Dous proxectos moi renovados, tanto de Rianxo, coa presenza como adestrador de Alberto Hermo Eclise, despois da súa experiencia a temporada pasada en San Bartolomeu, e o proxecto de Perillo, con Sebastián Acerbi, que é remeiro de Ciérvena. Que sorprendeu cando o ficharon, todo o mundo sorprendeuse, porque, bueno, non esperábamos unha fichase, bueno, estando en Ciérvena, como Sebas, pois, bueno, optou por vir aquí, pero, bueno, creo que están a facer un papel bastante... Adestrador de equipo masculino e equipo femenino. Por iso digo que está facendo, creo que un bo papel nos dous equipos. A ver, recordemos que creo que Perillo ano pasado estaba nos últimos postos da Liga, o último... Nos últimos non, estaba afundido. Bueno, por iso digo que creo que fixo un bo papel, sí que é verdade que... Hai un cambio. Mirando as tripulacións, teñen xente que xa estaba leva anos no equipo, que xente que era boa, que técnicamente, pues, tiñan as súas carencias, pero que eran xente boa. E logo trouxo algunha fichaxe, entre eles el evidentemente como remeiro, e logo algún fichaxe máis. Creo que están a facer unha boa papel e demostrando que se traballou no inverno e a ver se poden salir de aí abaixo, que levan uns anos que non levanta a cabeza. Provocou un cambio grande no que no día a día están adestrando agora 5 días a semana. 5 días a semana. A temporada pasada na Liga B Perillo, a regata na que máis cerca estivo do primeiro clasificado foi a 2 minutos e medio. En varias regatas estivo a máis de 3 minutos. A ver, Perillo tiñan un, pois como non sei como chamalo, non? Tiñan unha logística que era digamos que facían unha escola para maiores de 18 anos, creo que era, moitos remeiros que saían desa escola, pero claro, estamos a falar de a hora de competir con xente que non ten experiencia. Agora mesmo as traíñas, se non tes algo de experiencia, pasa o que pasa, non? Entonces Perillo levamos anos con ese equipo, non? Con eses equipos
con xente de moi pouca experiencia e quizáis este ano pois conseguiron meter experiencia no barco, conseguiron esa rutina de entrenamento e ao final notase eso e ao final acabas por competir un pouquiño máis decentemente e bueno, creo que o están a conseguir e alégrome por el. Con fichases importantes en Perillo, a Cervi, que levaba dende o 2017, des que remara en Tirán fora de Galicia, pois trouxo a Pablo Piñeiro, que xa estuvera en Perillo, Si, que que hai era uns con anos Perillo, Pablo Piñeiro, sí, si, estivo en Cabo. é irmán de Sí. Piñeiro, presidente de Cabo, si. Trouxo tamén a Hermo, que un pouco a man dereita de Sebas, que hai uns anos estaba en Rianxo. Trouxo a patroa Estela, que fora patroa en Cabo durante moitos anos. De feito, o ano de Cabo en Liga Euskotren, ela era a patroa. Trouxo da Pobra a Lucas, que está vivindo na Coruña, levaba un ano tamén sen remar. Foi facendo un equipo, foi facendo aí un equipo Sebas a Cervi. E a máis, como diste, el, remeiro con moita experiencia en ACT, tamén dentro da tripulación. Por eso te digo que ao final colles a 6 remeiros, 7 remeiros que con un pouquiño de experiencia dos anos anteriores e metes a outros 6 ou 7 que xa son remeros non vamos a decir consagrados ou polo menos que xa teñen experiencia no mundo do remo e ao final isto cambia, non? Na Liga B, pois con que teñas unha rutina de entrenamento, que teñas unha consistencia, un pequeno bloque, acabas por estar arriba, non? Que ao final a Liga B pois ten equipos en formación que para que ao final é un pouco, creo que para que o que ten que ser esta liga e bueno, creo que o están a conseguir, non? En Rianxo un pouco mesmo, Clise creo que el como remeiro xa é un puntal e logo levou a David Fernández, levou a, bueno, xa non me lembro dos nombres, pero bueno, levou a varios remeiros, entón tamén, pois, despois de non sair o ano pasado, creo que están a facer, e creo que eran os favoritos para gañar a Liga B. Moitos reforzos os que tivo Eclise, como di Agustín, xente con experiencia e moita xuventude tamén. Está vendo, por exemplo, Óscar Hermo, que levaba 3 anos en remar, que foi patrón en ACT con Cabo, sí, cando estaba Félix Duarte, alternaban eles, Félix e Óscar, tiene un reforzo importante, María, que levaba un par de anos sin adestrar, como dice David Fernández, a outro Hermo, que estivo con Eclise tamén en Meira, temporada pasada, ainda que tampouco, digamos que era dos que remaban moito en San Bertolomeu, foi collendo así xente que xa ten experiencia. Cortés, que estivera en Cabo durante varios anos, a 43 anos, xente con experiencia para esta Liga B, para esta Liga B. Exactamente, por eso eu che digo, aquí ao final remas con embarcacións en formación ou que embarcacións que salen, pois como neste caso Ribeira, con xente da casa, intentan, pois bueno, intentar facer un bo papel e seguir crecendo, e metes a 4 ou 5 remeiros con esa experiencia e xa non falar de ACT, pero xa con a Liga A ou que leven anos remando e o nivel sube moitísimo no barco, non? Bueno, creo que o que estamos a ver, a partir do ano que ven, creo que aínda vai ser máis difícil, porque bueno, estamos a falar de que se baixan dous da Liga A para a Liga B, a Liga B vai subir o número de participantes, pois tamén cada vez vai ser máis difícil. Entonces estas embarcacións, se o ano que ven queren ter opcións outra vez de ascender, este ano xa teñen que empezar a facer bons papéis e a aprender todo o que poidan para o ano que ven se manteñen o bloque e intentar repetir os resultados este ano. Imos ir dando xa tempos, van camiño da terceira virada. O máis importante, só hai no primeiro longo había 2 segundos de diferenza entre Perillo e Rianxo a favor da embarcación local, da embarcación de Oleiros. No segundo longo xa eran 4 segundos, 10:40 marcou Perillo, na segunda virada 10:44 Rianxo. As outras embarcacións Cabo e Pobra, que só están separadas por un segundo, xa están moi distantes. Así que semella que isto vai ser duelo Perillo cousa de dous, sí, Rianxo. Noutras regatas víamos como Perillo nestes 2 longos sempre metía a cabeza, metía a proba de regata, e logo Rianxo pouco a pouco no terceiro, no cuarto iba recortando e incluso gañando a regata. A ver se vamos a ver no terceiro longo se Perillo é capaz de manter esa diferencia e, bueno, se é capaz de mantela, creo que logo no longo de popa creo que pode xa incluso rematar a regata, non? Pero creo que neste terceiro longo vai ser crucial para que
Perillo aguante e Rianxo non recurte eses 4 segundos porque creo que non é unha diferencia moi grande para que non se poda recurtar, non? Entonces vamos a ver na terceira virada que sucede, pero bueno, é o que digo, nas outras regatas nas que gañou Rianxo ou incluso na que gañou Perillo, Rianxo nos terceiro ou cuarto longo acabaron recurtando unha diferencia bastante grande que tiña Perillo sobre eles. Foi un +2 para Perillo na primeira ciaboga, +4 na segunda. Das outras embarcacións siguen marcando mellor tempo Cabo. Quen marca o peor tempo é a tripulación de Chapelas, ao marcaba que xa perdía moitos segundos na primeira virada, e despois nese duelo entre Bueu e Ribeira, a embarcación de Bueu B está 3 segundos por diante de Ribeira. Sí, bueno, un pouco a tónica, non, destas regatas, un pouco Rianxo de Perillo, que sempre eran os que marcaban a cabeza de regata, logo a Pobra, que non sabíamos moi ben o que nos demoraba a súa regata, pero bueno, un pouco a tónica de todas as regatas hasta agora, a pelexa entre os tres últimos e logo Rianxo e Perillo pois intentando levar a bandeira agás esa regata que a levou Puebla, pero bueno, normalmente nas outras 4, en 3 delas, Perillo e Rianxo eran os que marcaban a cabeza de regata. Estaba vendo eu dos dous favoritos do primeiro e segundo clasificado da Liga, o líder Rianxo, o seu equipo de Eclipse na tripulación titular de novidades, non, dos que son caras novas esta temporada de reforzos importantes. Está como patrón Óscar Hermo, está Dani Abuín, outro con moita experiencia en Cabo, en AFT. Ramón Chávez, que, bueno, Monchiño, conocido como Monchiño, que tamén remou en varios clubs xa na Liga, na Pobra, é da Pobra de toda a vida, e, bueno, en Eclipse o coñece tamén, e estivo adestrando comigo en Tirán fai 2 anos e ao final non consigo remar, pero bueno, un remeiro tamén con moita experiencia, pois te digo que Rianxo ten un... O único que non está hoxe é David Fernández, digamos, dese... Sí, por temas laborais, sí, que non podía estar, pero o resto é o que, bueno, un pouco a tripulación que estaban a amosar nestas regatas. E Perillo tamén, o 5 das caras novas e fichases esta temporada. Estela está como patroa, está David Hermo como marca en estribor, Ose Acerbi vai na segunda de babor, pero tamén está Pablo Piñeiro, Lucas, na tripulación Álvaro titular. Albedro, que para que non o coñeza, é un remeiro, bueno, é fillo dun dos astadores de Alex Albedro de toda a vida de Perillo. Este chaval foi campeón de España en esquif, estivo creo que na selección juvenil de España, o sea, este chaval ten, creo que, campeonatos de España de remorgómetro. Álvaro Albedro é un fichaxe, ninguén o coñece polos nomes, porque nas traíñas nunca remou, pero é un fixache moi bo, incluso estuvo en Ares probando ano pasado para remar con eles, é un outro fixache que ninguén coñece, pero se está de 4 é porque por algo non é porque sexa grande, ou non, é porque en vatios, kilos, seguramente é o mellor do que hai na Liga B. Hai outro caso dentro da tripulación titular de Perillo que hoxe fai a súa segunda regata como a titular, estivo na regata de Bueu na que gañou Perillo, que Jesús Penelas foi compañeiro noso na televisión de Galicia, leva 8 meses metido no remo, 8 meses. Sí. Pues mira, falei antes con el, ilusionado. Sebas está moi ilusionado con el tamén, rapaz tamén que roza os 2 metros de altura. Díxome que claro, que lle custa aínda coller a técnica, só leva 8 meses remando, e a remar esta temporada nos veteranos de Perillo, porque está vivindo aquí por esta zona. E Sebas dixolle, non, ven pro equipo de Liga. Proba con nos, pois mira, claro que... Un perfil non habitual no remo galego, deses de moita altura. Pero é que che digo, un equipo así, metes unha persoa, a lo mellor en días de mar complicado, non, pero metes unha persoa que físicamente está ben, que con esa envergadura e demais, axúdache moito, porque ao final o equipo está moi coxo por moitos lados. Entón, todo o que sume, pois evidentemente, se son 2 metros, non será unha persoa lixeira, terá que ter uns vatios determinados, porque habrá que mover o seu peso, porque con 2 metros menos de 90 kilos non vai a pesar. Entón é o que che digo, que esa xente que amose, que polo menos físicamente este ben e que aporten,
o barco o nota moitísimo e ao final acabas por dar ese granito de arena e o equipo mellora moito. Van chegando as tripulacións. Ollo, na última das viradas, a diferencia de 5 segundos, máis 5 para Perillo sobre Rianxo. E Cabo xa lles acaba 7 segundos a Pobra. 7 segundos a Pobra. Pois eu creo que Perillo non creo que Rianxo sea capaz xa de recortar eses 5 segundos, máis que nada porque Perillo, sabendo os tempos, estando na casa, eu creo que bueno, ese plus que che dá estar na casa non creo que, ou non debería, vamos, recortar eses 5 segundos Rianxo e bueno, pois mira, bandeira da casa que seguro que leva moitos anos sen gañala e polo menos unha alegría para o club de Perillo, Salgado Perillo, que leva moitos anos pois aí abaixo metido na cola e bueno, a ver se lles dá un motivo para seguir traballando. Boa regata da tripulación de Gustavo, da tripulación de Cabo, que vai repetir o terceiro posto que logrou a fin de semana pasada en Ribeira. Será a terceira vez esta temporada que queda no terceiro posto. Vai chegar a tripulación de Rianxo e por detrás chegará a tripulación de Perillo. Eran máis 5. Chegada de Perillo. E bueno, se chegan con máis dun minuto, e Rianxo seguramente... Tomamos os dous o tempo para... Sí. Creo que lle eches un poquinho antes e que Cando tardei. paran de remar de crono, a ver que canto tempo tardan en chegar. Houve un minuto de diferenza na saída entre Perillo e Rianxo. E repito, máis 2 no primeiro longo, máis 4 no segundo, máis 5 no terceiro, sempre con vantaxe a tripulación de local de Perillo. Que se gaña sería a segunda bandeira da tempada. Esta é a bandeira da casa, edición número 25 da bandeira Concello de Oleiros. Vai estar aí a cousa. Veremos os tempos oficiais, pero bueno, quedan 15 segundos según o meu crono e bueno, por aí andarán, Champa final para a embarcación que adestra Eclise esta temporada, para a embarcación de Pois Rianxo. veremos porque eu tomei 55 segundos e non sei se ao final conseguiu adelantar, porque bueno, o Lorgo... Sí, vou a ver se confirmo ese tempo, porque tamén... eu creo que tomei que Rianxo ao final conseguiu... É o que che dicía, eu sempre no final da regata onde Rianxo recortaba e conseguía impoñerse na regata. A ver o que pasou. Imos facer unha breve pausa e volvemos de seguido con eses tempos oficiais.
Que tal? Pois xa temos tempos oficiais e como intuíamos, porque ti colleches o tempo, Agustín, eu collín o tempo e dixemos rebaixou o minuto, vitoria de Rianxo, terceira vitoria da temporada, 21-40 e 21-43-99 para Perillo. Son 9 segundos que lle recurtou no último longo, Sí, 9 segundos. 9 segundos, sabe? Eu dicía que, bueno, tendo os tempos xa tomados, Perillo, hombre, imagino que levaría Pinganillo para saber os tempos, estando na casa, esperaba que foran capaces de un pouquiño de manter esa diferencia, pero bueno, como dicía ata agora, pois Rianxo nas últimas regatas sempre no último longo sobre todo amosaba ese poderío que ten xente con experiencia. Bueno, seguramente que ao ser contra o reloxo tamén Perillo pagou esa máis inexperiencia que ten o equipo, pecou un pouquiño de conformarse ou non sei como dicilo, ou non saber rematar a regata, non? Pero bueno, sorpresa e mira, pois a pelexa bonita e outra bandeira para Rianxo. Sí, terceira bandeira da temporada para Rianxo, gañou na Pobra, gañou en Chapela e gaña en Oleiros. A Liga B agora vai ter un pequeno parón, non volverá ata o 8 de agosto, regata que se vai celebrar en Rianxo precisamente, moi preto xa o equipo de Eclise de ser campeón de Liga neste 2026 na Liga B, na Liga Galega de Traiñeiras. Do máis 2, máis 4 e máis 5 que foi tendo de vantaxe Perillo, e xa tiñamos esa sensación de que lle remontaba máis que nada porque Rianxo. se mantiñan eses tempos, non se reducían, nin no terceiro longo incluso foron capaces de meter un segundiño máis e bueno, a dinámica era boa de Perillo, pero bueno, o largo a favor tampouco era un longo que digamos que te axude moito, porque o mar e o vento tampouco é que sexa moi, sobre todo o mar, non son ondas que te axuden moitísimo, pero bueno, colleron esa seguramente Eclise colleu esa experiencia que ten, esa rabia que ten encima e conseguiron recurtar, incluso aumentar esos 9 segundos, non? Pois esa edición número 25 21 a bandeira Concello, 25 bandeira Concello de Oleiros, terceira vitoria da tempada para a tripulación de Rianxo, que hoxe tiña Óscar Hermo como patrón, Abel Osada como pica, xa son habituais, tiña na banda de estribor a Brais Tubío, a Xoel Ochoa, o adestrador, Alberto Hermo Eclise, a Brais Usavila, a José Antonio Hermo e a Ramón Chaves. En babor, a Dani Abuín, a Eloi Figueira, a Ángel Cousiño, a Cortés, a Diego Vázquez e a Cristian Lorenzo. Tripulación hoxe titular, o 14 titular desa embarcación que ven na imaxe, embarcación de Rianxo, líder, reforza o seu liderado na Liga B, terceira vitoria da tempada, 3 de 5 regatas disputadas ata o momento, e conquista esta edición número 25 da bandeira Concello de Oleiros. Un breve descanso en nada. Pois en pouco máis de 20 minutos, 4:30 da tarde, comeza a bandeira Concello de Oleiros, Liga Femenina. Otro insulto local ha salvado Perillo. Es una contrarreloje súper emocionante, como hicimos después a Poden Revivir. Las pasan a seis dispositivos a través de la televisión de Galicia Segunda Cale, que está ofreciendo en directo esta tarde de remo aquí en Oleiros. Y que ahora una vez cruzada, la quinta semana